Boa tarde a todos e a todas. Parece mentira, pero por fin chega o día 20 de maio. O día que todos estamos agardando. Sí, para verte a ti no escenario. Non o dubides, mira como me fan fotos esas rapazas. Sí, especialmente as túas familiares e todas aquelas que pensaban que non falabas. É que eu son un home moi profundo, teño pensamentos profundos, insondables. Sí, son tan profundos que seguramente ti non os ves. Exactamente, son o filósofo máis importante de Ponte. Para aí, pero... En Ponte hai filósofos. Home, filósofos, matemáticos, políglotas, somos unha terra de intelectuais. Sí, home, sí. Pois iso, que somos uns programas en Ponte. Pero estamos aquí para entregar os premios da sexta edición do Videohit 2016. O Videohit? Iso é, o concurso de vídeo que quere poñer en valor a nosa terra. E tamén poñer o valor da nosa terra a través da música. Iso tamén, porque podedes coñecer o Concello de Silleda sen sair da casa vendo os 26 vídeos do concurso. 26? Que pasada! E vai haber premios para todos? Merecer merecíanos, pero non vai poder ser. Xa sabes, tempos de crise... Pois vai a lástima, co traballiño que levamos algúns é unha pena, ainda que nós creo que nós mollamos. Xa se verá, pero máis ocasións habrá, tal? Hai... A cabeza non para. Iso é, a cabeza non para. Dices que trofeos temos por esta edición? Claro que os vi, e vou dicir unha cousa, nunca tal vira. A verdade é que son ben originais, a ver se nos dan algún e a ti a min. Xa, pero nós aquí viñas para presentar, comezamos. Veña, adiante cos premios. Comezaremos por entregar o premio ao mellor guión. De acordo, para entregar ese premio contamos coa colaboración dun grande guionista. E quen o vai entregar? Tinto? No, home. Contamos co que conta as mellores historias. O noso profesor de Javier Poch. Un aplauso, por favor. A cidade ten castelo e muralla medieval. O museo hai que velo, é unha rúa principal. Ondiñas veñen e van. Ondiñas veñen e van. Para cantar como a min O ganador, o premio mellor guión, corresponde a Solo de Primavera, da Muchas gracias. Hai que preparar a escena, vestiario, maquillaxe... Eu non levo maquillaxe, a miña beleza é natural. O teu vestuario, quen o escolleu? A tua mamá? Pois non, fixen unha enquisa en Twitter para ver se viña chama. Que pena que non salira esa proposta, seguro que dabas as campanadas. A ver, eu quedo ben con calquera trapito, pero falando diso, agora toca entregar o premio ao mellor vestiario e maquillaxe. Coñeces alguén nesta sala que sexa legal? Sí, por exemplo, tu nai. La madre de mi amigo Manuel me está volviendo loco. Pois veña, que suba a nai máis guapa de Ponte. Un aplauso para mamá de Manuel. Ondiñas veñen e van. Ondiñas veñen e van. E dende a cima, deixo o loiro enteiro. A xente bebe viño do Ribeiro. Eu non quero polvo con cachelos, eu só quero un lacón con grelos.
con ele no vídeo. E nada máis. Gracias a todos. Espera aí, tres. Espera. Esta é para ti. Isto vai en nombre de todas as nais do instituto. Vai por vos. A todo seguida con esa cara de pasa. Bueno, centrémonos. Quen vai entregar o premio ao mellor actor? Pois un autorazo que poucos entrega o como a poucos. Entrega o premio ao Gran Masi. Bueno, coméntame polo pinganillo que Maci non está, polo tanto terá que vir un sustituto. Bueno, entonces quen pode entregar este premio? Dimo ti. Non sei, temos por aí un representante do IS Vallinclán de Pontevedra. Carlos Fray, por favor, suba ao escenario. Deixo loiro enteiro, a xente bebe viño do Ribeiro. Eu non quero polvo con cachelos, eu só quero un lacón con grelos. Sí, piso fino, pero no desafino, liberando flow a todo destino. Sitio normal, a sitio distinto, directo, de lado, en diferido. Venme curmán, óllame o ritmo, más llego a rima, isto é instinto. Nin teño malicia, nin teño preguiza. O premio ao mellor actor é para Surfistas Nazis. Sube. É que non teño nada que decir, en realidad eu creo que non me merezco este premio. De todos os videohits, de todos os actores que houve en todos os videohits, pareceme que eu non me merezco ser o mellor actor, o sea, de feito non son o mellor actor, ningún dos meus compañeros de vídeo. No! Penso que nos merecemos outro premio calquera, pero ese non. Pero bueno, moitas gracias de todas formas. Bueno, continuemos, querido público, coa entrega de premios. A verdade é que o xurado este ano está facendo un moi bo traballo. Todos os premiados están ben merecidos. E bueno, por onde íamos? Creo que agora toca o premio a mellor actriz. Ese seguro que lle dan as nosas titoras, porque poñían cara de que estaban a gusto na clase. Imagínate que capacidade interpretativa. Xa, pero eso non vale, ten que ser a mellor actriz nun vídeo. Non é o premio para quen actúe mellor na vida real. Ai, bueno. Logo, quen pode entregar este premio? Home, que é mellor no instituto para entregar ese premio que a miña querida titora Chus Pouso! Multinacionais que non saben o que son os dereitos fundamentais. Ai,
baixo presión, coser a prisión, contra cata non para, non. E ti quen es, pensando non quero apagarte, non. Funciona, que non lle quero dar off. Non quero apagarte, non. Funciona dunha vez por... Bueno, xa que non me dades a min o premio a mellor actriz, o premio a mellor actriz é para tú e tú. Quería Pérez Fernández. Bueno, buena palabra. Que gracias por este premio, gracias a mi hermano por dejarme salir en un vídeo. Bueno, que gracias. Veña, agora hai que entregar a mellor canción original. Ese sei o que non merecía. Hai un compositor en Vilar que fai canción protesta. Bueno, se fai unha canción protesta, será protestante. Que listo eres, Julián, parece de ciencias sociais. Son máis listo do que parece, a veces parece máis listo do que son. Entendo. Bueno, e da música tamén entendes? Por suposto. Eu son o que mellor aprecia a boa música. Por iso nos bares nunca me separo da barra. É onde mellor se escoita. Xa me imagino xa, para que vexen as túas admiradoras como levantas o tubo. Eu que levanto son paixóns, como as cancións do videoclip de 2016. Bueno, aclaramos que este ano hai bastante nivel, porque fixáronse cancións con letra e música propias para este concurso. Tiñas que ver a Rubén Campelo atrapando as musas, inspirado. Sí, un momento moi creativo. Bueno, quen pode entregar este tan musical premio? Bueno, que che parece a prima de Pinto, Natalia Fernández, triunfadora do videoclip 2011 cos seus Tumballadas, con máis de 11.000 reproducción na actualidade, unha das primeiras da xeración de Ticolmeiro e de profesión clarinetista. Bueno, neste premio hai que aclarar que concedemos 2 accésits debido á gran calidade presentada neste videoclip. Un aplauso para Natalia, por favor. Van de roupa cara que ven moi barata lá na Alemanha. Entonces almacenes caras nosas casas, usámosla 3 días e pro lixo vai. E a roupa que tiramos vendese no Senegal e fa negocio que sobra porque en África ainda vale. Quizás ser ben posta, tanto millos de pobres cara a Europa. E aí vai de novo, dalle, de Dubai ao consumir. Cada 5 minutos eu te reinicio. Deixa o que estás facendo. Hoxe amaneciches. Queren que fales na fala que falas. A miña casa non quero que veñas. Sempre me, nunca me, non tires liso sobre o idioma. Pouco máis temos e dache vergoña. E dache vergoña. O premio a mellor canción original Queremos Galego é para o IES As Barxas de Moaña. Un dos accésits a mellor canción original é para Dear Computer de Isiri Ramírez. Gracias a Carla, que fue la que me ayudó, y a Diego, y gracias a los que... Último acceso, a mellor canción original para a compra do rapaz de 12 PI e o sello Mellor de Ouro.
Bueno, pois súas tardes, moi gracias por este premio. Falamos eu e María, en nome de todos os alumnos de terceiro da ESOS, de terceiro e Eusebio Lorenzo Moreiro, moitas gracias ao xurado e a xente que participou. Premio Concello de Silleda. Para aquel traballo que recolle a beleza do noso concello con máis acerto. Este ano había moita xente que aspiraba a este vídeo, a este primeiro. E que aproveitou para fazer turismo por Silleda. Sí, mira, por exemplo, Bea, que nunca fora a Abades hasta que foi gravar ali. Mas quedoulle incompleto o vídeo, porque non grabou nada en Ponte. E dalle con Ponte, se o mar foi famoso de Ponte e autostrada. Será así un garante que saibas que a ponte de Ponte foi construída no ano 912, cando ti ainda eres un feto. Sí, máis ou menos. Bueno, é quen vai entregar este premio? Pois terá que ser como un mínimo alguén da alcaldía, que é que leva horas percorrendo o noso concello de este a oeste, de norte a sur. Bueno, pois está a tenente do alcalde que se chegue por favor para entregar este importante premio. Para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como... Galiza, terra de galegos, sendo máis visible unha terra de labregos, perdidas no misticismo intangible. A ver, Corzo, imos deixar os estereotipos a un lado. Empezamos de novo. Premio Concello de Silleda, Soños de Primavera, Andrés Serrano. Bueno, como xa os dois representantes que falaron con este vídeo, por exemplo, fala ti. Bueno, falta algún premio? Pois claro, o máis importante. O mellor proxecto, o mellor videohit deste ano. O videohit 2016. Este premio tiña que ser para Rubén e para min, pero este xurado non comprende dos artes. Sí, sodes os herdeiros de Santiago Segura. Pero que torrente de chispatas, Julián, eres un humorista. Bo, xa está. Que quero saber quen é o gañador, que me come a curiosidade. A curiosidade tamén. Bueno, pois... E quen o vai entregar? Pois vai ser un home que deixou unha pegada imborrable en nós, o auténtico, o magnánimo, o excelentísimo... Don Martillo! Con grelos. A cidade ten castelo e muralla medieval. O museo hai que velo, é unha rúa principal. A señora vaca traballa sen taza, mantén a súa cría da leite pra casa. A señora vaca non dá descansado, tira polo carro e arrastra o arado. A señora vaca ten... E o premio ao mellor videoclip 2016 La Con Grelos de Alberto Pereira.